Ola, moi boas a todos, xentuza, que lle andades. Eu ando aquí seguindo a nosa vila de Nova Quintáns. Neste episodio non teño un plan en sí que facer, máis que crecer a vila. Ups. Parece que vai entrando algo de xente por aquí, pero tamén parece que por onde máis entran é por aquí. Ou bueno, eso parecía. Imos ver os datos a ver que nos din. Fai tempo que non xogo, fai moito tempo que non xogo, pero bueno, todos estes vídeos que estivechedes vendo ata o episodio 11 eran gravados dende fai tempo. Estiven liado estas semanas, pero bueno, fui subindo pouco a pouco. No, onde que quería ver eu? Sí. Bueno, non é preocupante, ainda que poderíamos mellorar este número, pero en fin, sí que temos aquí tráfico. Isto aínda non vou desfacer porque probablemente ao continuar cara a este carón da vía tiremos de aquí da rotonda tamén, entón non quero aínda desfacer a marca esa. Onde seguimos tendo un problema é aquí, esta vía principal. Son os nosos maiores problemas. Aquí tamén, pero bueno, isto é cousa do xogo, non podo facer moito máis aí. E aquí. Aquí ten un semáforo. Eh, non lle podemos facer moito máis. Ui, vale, xa vexo. Está sendo un problema o tema dos autobuses. Bueno, vamos a deixar que continuar un pouco, a ver se hai algo puntual ou se hai que desfacer o número de autobuses que temos por aí. Pero vale, aí temos que montar este parque, aínda que, bueno, vamos a comenzar por cumplir esta demanda que temos de cousas. Vale, por aquí imos seguir poñendo máis granxas. E un par de tendas. Podemos pôr por aquí un par de oficinas. Non temos transporte público aquí, non? Non, aquí non temos nada. Bueno, hai que ir facendo. Hai que ir facendo por aquí, isto mellor un autobús que conecte isto con isto e de media volta. Non é mala. Un ou dous autobuses solo e para diante. Non é mala. E tamén hai que ir pensando por onde vai ir o tren. Non era mala que viñese por aquí. Cruzar... A ver por onde metemos. Pero bueno. Ainda non temos moita demanda de vivendas. Pero bueno, algo podemos construir. Vale, mentras vai aparecendo máis demanda, podemos ir avanzando en
canto a algún parque. Uf, aquí está chunga cousa. Vale, pues podemos ir completando este parque. Tamén tiñamos, non, ao final puxéramos isto, non me lembraba. Non me lembraba de que puxéramos isto aquí. Non queda un pouco así, non? En fin. Aquí sí poden ir full restaurantes, cousiñas, non? E por aquí podemos por... Así, unha entrada para aquí. Se non a cagamos. Vale. Teremos que facer algo tamén. Non sei o que aínda. Vale. Podemos ir facendo este parque. Vale, un esqueleto polo menos, non? Do parque en sí.
Vale, aquí estamos tendo demasiado tráfico. Vamos filtrando. Imos ter que ir filtrando que non cheguen tantos coches aquí. A ver se si melloramos un pouco. Tamén é que a maioría que ven pa liscar. A xente que ven por aquí, a que ven. Os camións... Sí, parece que moitos marchan. Moitos outros veñen pa aquí, pero outros marchan. Se liscan... non é mala, sí. Ten aquí. Están liscando. Parece que tamén entran moitos. O mellor facer esta vía. A ver, vou facer o esqueleto. Para que non... Tal. Logo non me quede moi feo. Vale. Temos que facelo simétrico. Vale, daqui non vai a dar máis, deste carón. Esta piscina vai ser liscar aquí, A ver como se move esto así. E ahora esta piscina, de demonios se meto eu? Onde iría haber unha piscina municipal máis tirando pa aquí, non? O mellor aquí que temos concentrados os deportes. Non, se chegan os bombeiros agora. De que estación veñen?
Os tipos patelos aleatorios veñen... Ah, non, vale, veñen diferentes. Non me gusta isto que fai cando ten pendiente. Nada. Quita. Bueno, a eliminar, sí. Non me gusta, no. Vale, necesitamos máis comercio. Tiñamos uns cines, non? E temos que por este edificio, biblioteca académica. Non tiña na cabeza que había algún especie de cine por aquí. Están tipo parques. Big Cinema. Demasiado big. Bueno, pois xa toparei algún día. Vale, ten que estar cara a outro lado. Ai, que mal queda, joder. E que queda sempre cara ao lado contrario, joder. Nada fora. Cines, cines. Tiña que haber un cine por aquí, fijo. Pois non sei onde está o cine. Da igual. Vamos por o estadio. Que non lle topo moito sitio. O que podemos por isto mellor é... Disme este... Que iremos ben. E aquí, sí, é o que estaba pensando ahora, que non conectei finalmente a isto.
máis sinxelo sería así, non? Vale. Vale, podemos continuar con isto. Ay, no paga así, por favor. Bueno, pues podemos facer así. Tipo que sea... A ver como queda. E lle poñemos isto. Non queda mal. Típico... Disme oficial. Non quedaba mal aquí. De feito aquí... Si cuadra de unha. De unha. Cuadra esta entrada coa fachada esta. Adiante. Adiante. Conseguimos liberar aquí a ver como vai o tráfico.
fatal el Bayo Tráfico. Fatal, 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 fatal. A ver, déxame solucionar isto. Empezo unha cousa, deixo a medias, vou a outra, deixo a medias. Non vexo que faga nada isto, eh? Vale. Iso é desto. É moi pequena esta estatua. Casi sabe mellor. A ver, dame para facer outro chisme. Ah, non me vai dar. Normalmente penso que ir poñendo por aí. Vou facer unha liña de autobús que conecte esta estación. Menuda curva de aquí ao metro, pero vale. Esta estación para aquí. Outra aquí. E outra aquí, vale. Em, Talla de aquí. Para aquí. Deu unha volta por acá.
Nada, estaba pensando meterlo por aquí, pero despois vou ser un jaleo aquí. Vale, y esta línea, metro rural, o autobús vai ser de doble planta, xa que vai parar polo medio da vía. Eh, non, con dous en principio chega. Temos unha outra vía por aquí sin marcar. Que é esta? O mellor danos para poñer.
Vale, pois entón sí que pode quedar así. Isto, non tanto. Isto non. Ata aquí. E así aproveitamos e podemos pôr... Ai, como odio esto. Bueno, vamos deixar que vaya crecendo isto. Vale, todo isto vai ser do Distrito Armonía. Isto é así. E aquí imos ter outro distrito. Outra parroquia, perdón.
Vale, que se vai chamar... onde está o símbolo máis? Ixe xa é como un gran complexo de investigación, non? Cos seus laboratorios, eh, as súas residencias secundarias, xente de seguridade, isto para científicos e tal, e tecnócratas, isto para xente de limpieza, mantemento, esas cousas, supers e tal, oficinas varias, sí, gustame. Eh, Huye por leis prohibido fumar aquí, obviamente. Excepción, sí, vale, por suposto, sí, vale. Aquí temos moito tráfico, eh. Vale, precisamos máis tendas. Vale. Seguimos medrando pouquiño a pouco. O novo distrito vai guai. Gústame ademais como pecha ese oco que quedaba aí. Hai que ir completando estas dúas rotondas. A esta ao final non vamos a crecer máis, isto mellor facemos outro por aquí. Aquí querría poñer unha en riba da colina. Aquí acabará vendo outra, máis ou menos. Pois por aquí isto mellor outra. Pero en fin, eh, podemos ir vendo, non? Tranquilamente. Non sei se non aparece moita máis demanda de nada, por iso creo que podemos ir deixando o episodio por aquí. Creo que hicimos ben este episodio, en xeral.
como vamos de mal en peor. Imos de mal en peor. Mira que nadie me utiliza esta entrada, eh. Me cago en todo lo cagable. No me prega nadie esto. Veñen todos por aquí. El que me cago. Nada, a seguinte parcela que temos que marcar vai ser esta. Esta sí, para poder unir. Facer autopista de aquí a aquí. E dar outra entrada, porque dende este nexo. Non sei, pode que para o seguinte lle puñemos xa o tren, eh. Porque por esta zona se precisa. Falando de tren, canta xente? 54, sí, por eso con dúas paradas, está con dous autobuses, hai que chuta. Parece que moitos veñen por aquí. Hai que dar máis posibilidades a xente de poder entrar e sair dos sitios. Vale, creo que podemos quitar estos semáforos porque xa non ven tanta carga por aquí. Non que ahora se estase distribuindo mellor. Aquí non estamos tan mal de tráfico. Que teñen moitas entradas e moitas saídas. O problema é xa cara a esta parte do centro. Porque só veñen por aquí. E esta gran recta. Pero bueno, esa recta pouco podemos facer. Non temos transporte. Sí, ao metro. Ao metro. Que este non é o mesmo edificio, non? Non, non é o mismo. Eu pensaba que si que eran o mesmo. A mesma skin, pero non é a mesma. Alégrome. A verdade é que este está chulo. Pero bueno, faltanos por rematar este parque, aínda que xa temos o esqueleto feito. Pouco máis, imos crecendo, pasiño a pasiño, creando novos distritos e tal. Pois nada, eu penso que podemos ir deixándolo por aquí. Se vos gusta a serie, pois nada, dadelle like, comentade, suscribídevos, mantedevos con vida para ir vendo os próximos episodios. Así que nada, xente, un besazo e chao.